Xa está en marcha a cuarta edición da Semana Escolar das Letras Galegas que organiza a Deputación de Ourense, e na que este ano participan un total de 8.777 alumnos de toda a provincia. 68 centros, 372 docentes que realizarán xunto ao seu alumnado as actividades propostas e 8.777 os alumnos e alumnas inscritos. Con esta finalidade, a Diputación Provincial de Ourense editou un manual que teñen enriba da mesa, o manual titulado Carlos Casares e a Casa dos Poetas. O obxectivo desta actividade é achegar á comunidade educativa unha ferramenta máis para, aproveitando o gallo das letras galegas, coñecer máis de perto a produción literaria, a tradición e a cultura da provincia de Ourense. Ata o 16 de maio, os docentes realizarán co seu alumnado diferentes actividades para celebrar as letras galegas, apoiados neste manual. Nesta cuarta edición, a Semana Escolar céntrase no Premio Celanova Casa dos Poetas, que organiza a Fundación Curros Enríquez e o Concello de Celanova dende o ano 1985, sendo a figura de Carlos Casares a que inicia esta escolma que recolle a historia e a obra de 12 artistas ourensáns galardoados con este premio.